designaron, ¿no? Para a ministra a semana pasada, non sei como foi a reunión. Esta reunión era basicamente para recoller a opinión das organizacións agrarias a respecto da posición que a Consellería cree que ten que enviar como alegacións ao borrador do Real Decreto da contractualización das organizacións de produtores. En ese sentido, bueno, pues, para iso nos citaron. E nese sentido, bueno, pues, o Sindicato Labrego Galego, aínda que non parece que seña o que entenden que, por lo tanto, que van a recoller, pero hoxe seguimos insistindo nesta reunión en que nos parece, bueno, pues ese erro histórico, esa contractualización obligatoria, aínda que agora hai un período de dilatación posible, non, de 6 meses para que non sea esa obrigatoriedade a partir do 2 de abril. Bueno, nos seguimos insistindo en que esa contractualización, desde o noso punto de vista, ten un erro importantísimo para o sector produtor, que é que seguimos sin demandar, non pola nosa parte, pero en todo caso síguese sin demandar que o precio que se construya teña un límite por debaixo do cal as industrias non poden pagar e, por lo tanto, bueno, pues para nós sigue tendo esa IVA fundamental, que xa tuveron acordos previos a todo este tipo de contratos e, por lo tanto, ademais, destruindo como destrui a posibilidade dunha negociación colectiva no seno da ILAC cas organizacións agrarias, non, para que haxa esa negociación de precios ou, polo menos, esa loita por esa negociación de precios, pois nos parece que ten todos os elementos para seguir sendo unha frustración para o sector. Nos aquí defendemos que, primeiro, sin haber esas garantías para o sector produtor, non houbera, por lo tanto, contractualización é menos obligatoria. Parece que o da obligatoria, polo momento, queda postergada máis alá de 6 meses a partir de 1 de abril e, por lo tanto, nos pensamos que hai todo un período de loita para, bueno, pues para que isto non se dea, para que non sea outra vez máis outra frustración para o sector, porque non pode seguir negociando nada por parte do sector produtor. Consideras que se non inclui o precio non vai servir para nada? Se non inclui o precio non, se non inclui un precio por debaixo do cal as industrias non poidan pagar e, por tanto, bueno, pues non poidan poñer o precio de referencia que a elas les parece que hai no mercado, non? Por tanto, bueno, pues ese para nós sigue sendo a grave dificultade e o grave erro do que nos parece que se vai insistir con este modelo de contractualización que no Real Decreto se pretende. Moitas gracias.